Raquel Núñez Parada, doutora en Filoloxía Galega, unha tese de doutoramento dirixida por Ernesto González Seoane, un Ernesto que antes non nomeei e aproveito para felicitalo, e que se titula O léxico do enxoval na prosa documental galega dos séculos XIII ao XVI. Actualmente traballa como profesora no Instituto Indalecio Pérez Tizón de Tui, é colaboradora do Instituto da Lingua Galega e leva publicado unha serie longa de traballos, entre os que me interesa destacar un de 2011 aparecido en Cadernos de Lingua e titulado A onomástica das adegas, viños e licores da de orixe Monterrei e da súa comarca, que ten moito que ver co relatorio que nos presenta hoxe. Chegado a este punto, lerei un fragmento dun texto de Cunqueiro e despois presentarei unha cuestión que quizáis Raquel me poderá contestar no coloquio. O texto cunqueiriano di así: habrá que bautizar el vino logrado. En Cambados no hay duda, llevará el nombre de Ramón Cabanillas. En el Condado tampoco, se llamará Pedro Madruga. Y en Rivadavia, ¿acaso podríamos bautizarlo ser Thomas Percy, buen caballero que viene en Shakespeare, y estuvo aquí con el duque de Lancaster, rey legítimo, y cercó la villa solamente defendida por macabeos, y vio en la verdad los suyos ánglicos y galeses irreprochablemente borrachos? Pois ben, no traballo antes amentado sobre a onomástica de Monterrei relacionada co viño, a autora cita Viña Castelao como nome rexistrado dunha bodega, que polo visto xa non produce viña, e Galván como nome dun viño tinto que comercializa adegas Chicheno. A autora interpretou estes dous nomes como referencias históricos literarias o político e escritor e o cabaleiro da Taborradenda, sobriño de don Artur. E puido ser que se fosen efectivamente causas dos dous nomes, pero tanto Castelao como Galván, maioritariamente escrito con B, son tamén apelidos, e Galván é, ademais, un adxetivo equivalente a preguiceiro. E, polo tanto, non é seguro que o grexio político e o cabaleiro protagonista de Galván en Sabor inspirasen, é dicir, fosen as causas ou as referencias para os nomes da bodega e do viño que quizáis evocan, en cambio, un alcume ou o apelido do propietario da bodega. E agora é cando enderezo a pregunta para Raquel Núñez Parada, que sabe tanto de antroponimia, de sobrenomes e de onomástica, sobre todo de viños e licores. Estou curioso por saber se, ademais dos que la cita, que, como dixen, parecenme dubidosos, e do nome do viño Martín Codax, houbo ou hai nalgunhas das zonas galegas con denominación de orixe algunha bodega que, como suxería Cunqueiro, usase o nome dun poeta ou dun personaxe literario para denominar algún dos seus produtos. Estou, pois, desexando oír a seguinte intervención de Raquel Rodríguez Parada, que hoxe cambia os viños de Monterrei polos de denominación de orixe Ribeiro e presenta un relatorio titulado A etiqueta que viste o viño. Achega o nome das adegas, viños e licores da denominación orixe Ribeiro. Adiante, pois, Raquel. Ben, bo día a todos e a todas os que estades detrás da pantalla. Moitas grazas, Antón, pola presentación e por dar un pouco ese diálogo que espero poder retomar despois. Entón, simplemente quero agradecer para comezar as organizadoras desta quinta xornada onomástica os nomes comerciais, esta invitación para poder estar aquí, porque de alguna maneira retomei un tema que me gustaba moito e que por outras cuestións deixei de estudar dende hai 9 anos
Entón, este artigo permitiume volver un pouco a el. Ben, pois, como digo, o título que lle din foi a etiqueta que viste o viño, achega os nomes das adegas, viños e licores do Ribeiro. Quero, antes de nada, puntualizar un par de cuestións. A primeira delas é que o corpus co que eu traballei inicialmente ia ser un corpus con todos os nomes da denominación de orixe Ribeiro. O volume de nomes e de rexistros que teño levoume a que tivese que acurtalo para esta intervención e tamén para as futuras actas, entón, ao final, quedei únicamente cos nomes en galegos. Tamén estudo os licores, o vermú e algún outro produto que se inclúe dentro das augardentes tradicionais de Galicia con identificación xeográfica protexida polo feito da interese onomástico que poden transmitir e, ademais, porque están elaborados por adegas inscritas dentro desa denominación de orixe a que eu me achego, que é a do Ribeiro. Ben, pasamos diapositiva, se pode ser. Moi ben, chegareime a esta intervención constará das seguintes partes, unha pequena introdución, unha metodoloxía, e aí explicarei a enquisa, porque xa adianto que os traballos que fago normalmente con nomes de viños polo momento, pois foron feitos sempre con enquisas, é dicir, a motivación do nome veu dada e foi localizada e foi dita precisamente pola persoa que acuñou o nome. Entón, eu fago un pouco de hipótese, pero despois sempre cotexo, na medida das posibilidades, claro. O corpus de estudo, o estudo semántico, que tamén neste caso restrinximos o estudo simplemente o semántico e non o formal por cuestións de tempo, e finalmente achegarei unhas pequenas conclusións. Pasamos diapositiva. A seguir, parecíame interesante, cando eu comecei a traballar sobre os nomes dos viños, parecíame interesante reflexionar sobre cuestións nas que non me vou deter moito, porque xa se comentou algo disto nunha das primeiras intervencións, na de Benigno Fernández. Eu preguntábame que era un nome comercial. Pois un nome comercial é o que identifica a empresa fronte a outras empresas. Da mesma maneira, existe a marca, que a marca é a que vai identificar o produto e o signo distintivo que no mercado van ter ese produto fronte a outros. Neste caso sería o viño, os licores, as augardentes. Finalmente, a meirande parte das marcas que imos atoparnos no noso estudo van ser marcas denominativas, porque están constituídas por palabras, por letras e por números. Pasamos á diapositiva. Ben, as marcas están recollidas na Oficina Española de Patentes. A Oficina Española de Patentes en Marcas ofrece unha relación co rexistro das marcas. Esa relación organízanse todas esas marcas dende o ámbito internacional nunha clasificación que se chama Clasificación de Niza, que data do ano 1957 e que foi modificada hai uns meses recentemente na 11ª edición, e despois, dentro desa relación, se facemos unha busca, localizamos que as adegas constitúen a clase 43 e as bebidas alcohólicas e bebidas espirituosas, onde estarían os licores e as augardentes, a clase 33. Pareceume interesante investigar un pouquiño sobre isto, non me vou deter, pero sí que o cito a modo de introducción. Ben, cando nos analizamos os viños do Ribeiro, o principal é achegarnos á comarca, porque moitos dos viños van dicir moito desa comarca. Trátase dunha comarca que está situada na zona noroccidental de Ourense, ao leste das serras occidentais do Faro de Avión, o Testeiro e o Suído. Está formada por 10 municipios, que son Arnoia, Avión, Beade, Carballeda de Avia, Castelo de Miño, Cenge, Cortegada, Leiro, Melón e Avia, e os ríos que o regan van ser o río Miño, o río Avia e o río Arnoia. Podemos pasar diapositiva. Ben, aí está, podemos pasar novamente á seguinte. Con respecto á economía na comarca do Ribeiro, aínda hoxe segue sendo fundamentalmente agrícola e baséase nese cultivo e na elaboración dos viños. A comarca do Ribeiro está chea de adegas, eu analicei as que pertencían á denominación de orixe, pero hai moitísimas máis, eu era consciente diso, pero dende logo que o puiden comprobar en primeira persoa. Con respecto á historia, se nos remontamos a cando chegou o viño, cando temos noticia da chegada do viño á comarca do Ribeiro, pois non temos unha data exacta, pero posiblemente entre os séculos I e III despois de Cristo tivese a súa aparición, as plantacións de viño. Isto temos noticia por Estrabón, polo xeógrafo, que fala que os povos do norte consumían viño na súa obra xeografía, e tamén pola aparición de innumerables lagares de pedra,
sabemos que en todo Galicia nestas datas, pero tamén na zona do Ribeiro. Os romanos eran bebedores de viño e, polo tanto, o cultivo do viño mantivérono. Pero, posteriormente, coas invasións xermánicas, semella que se reduciu un pouco esa produción e ese cultivo. Deste xeito chegamos a unha idade media na cal o viño vai ter un pulo moi importante na comarca do Ribeiro. Isto van a demostrar elementos artísticos. Aí recollo a celosía da igrexa de San Xés de Francelos, que está bordeada por uns sacios os sacios serpentean esa celosía, está aí recollida, pero tamén a toda a inmensa documentación medieval que hai da zona e dos mosteiros, coleccións documentais de mosteiros como poden ser o Mosteiro de Oseira, o Mosteiro de Melón. Pasamos a diapositiva, por favor. Sí? Ben, mosteiros, pois iso, como de Oseira, como de Melón, como de San Clodio, que dan conta da importancia que tivo o viño na comarca, incluso a propia Catedral de Ourense, o Tombo das Viñas de Ribadavia. Todos estes testemunhos fannos pensar que, evidentemente, tivo moito peso nesta época a produción e o cultivo do viño. Fundamentalmente, da man do Cister chegaron a creación de granxas ou a instalación de granxas e priorados na zona do Ribeiro. Estas granxas eran lugares onde se destinaba unha persoa relixiosa que se dedicaba a organizar un pouco o traballo nas viñas, pero que tamén se contrataba a moitos cidadáns ou habitantes deste territorio para que traballasen as viñas. Eran auténticas empresas nesta época. Ademais, de que están moitas delas deixan a pegada do románico, non? Como é o caso da granxa de Gomariz que temos aí, que posteriormente aparecerá no nome dun caldo. Ben, nos séculos XV e XVI tivo moitísimo pulo, como dicimos, prácticamente en toda a Idade Media. Foi moi importante o cultivo da vide. Pasamos diapositiva, se pode ser. Ben, o viño dende o Ribeiro trasladouse a outros lugares, é dicir, o viño a través dos mercaderes trasladábase a lugares como Baiona, Redondela, Pontevedra e Santiago. De feito, sabemos que en Santiago entraba pola Porta de Mazarelos, e en Pontevedra, dado que esta xornada ia desenvolverse na cidade de Lérez, pois dicir que o viño entraba pola Porta de Santa Clara, a antiga Porta de Rochaforte, e dende aí era trasladado a moitos lugares de Europa, incluso a América, non? Flandes, Inglaterra. Sabemos de feito, hoxe en día, que o Gremio dos Toneleiros de Pontevedra xorde precisamente para a elaboración de tonéis que deberían de transportar tanto viño como as sardiñas dende Pontevedra. Co cal hai unha unión bastante, non? Podemos establecer unha unión entre Ribadavia e o lugar onde ia acontecer este evento. Ben, a continuación, avanzando co tempo, a seguinte diapositiva, por favor. Ben, avanzando, temos aquí, esta era a porta de Santa Clara por onde entraba o viño a modo de curiosidade. É un gravado que está custodiado no Museo de Pontevedra. Seguinte. Ben, sí, vale. Ben, nos séculos XVI e XVII aumenta a produción do viño, pero despois vai haber un descenso. Segundo avanzan os séculos, no XVIII, fundamentalmente no XIX, o descenso do viño vai vir producido polas pragas. Por un lado, fundamentalmente o ide, o mildeo e filoxera, e tamén pola competencia con outros viños. Temos que pensar que a época na que se instala, na que chega o ferrocarril vai traer a prosperidade, non? Pero tamén vai traer produtos doutros lugares, non? Entón, estes viños tiñan competencia cos viños do Douro, cos viños do Porto, cos viños da Rioxa. Ben, digamos que para loitar contra esas pragas, recorreuse a sustitución das castes autóctonas por castes foráneas que tiñan moitísima máis produción e que, digamos, que eran máis fortes con respecto a estes ataques das pragas. E despois, no século XX, no século XXI, sabemos que no século XX hai moito, de feito, a prensa, xa para conectar un pouquiño tamén coa conferencia de Víctor Freixanes, a prensa faise eco dese viño adulterado que se facía no Ribeiro para poder aumentar a produción e ter máis ganancia. Efectivamente, iso foi algo moi negativo que houve que ir recuperando pouco a pouco ata chegarmos ao século, non? Xa ao longo, a partir dos anos 60, 70, que se foi recuperando o prestixio do viño, chegando ao prestixio que ten na actualidade, non? Ben,
Seguinte, moi ben. Agora, para centrarnos un poquinho na denominación de orixe, temos que dicir que a denominación de orixe do Ribeiro é a máis antiga das 5 denominacións coas que conta Galicia. Creouse no ano 1932 e antecedente dela e de calquera outra denominación está as ordenanzas municipais de Ribadavia do ano 1579 e ali dase indicacións precisamente pois sobre regúlase a produción de viño, o prezo do viño e demais. Con respecto ao logo, temos que dicir que o logo retoma o escudo de Ribadavia, non? Está o logo actual é o que temos aí, ten a ponte de San Francisco sobre o río Avia, despois ten unha torre do Castelo do Sarmiento e ademais leva o sol e a lúa, que iso quere un pouco a simboloxía dese poder que tiña o viño do Ribeiro de chegar a todos os lugares, non? Está constituída, é dicir, esa denominación de orixe abrangue varios concellos, parroquias e lugares, os concellos de Arnoia, Beade, Carballeda de Avia, Castelo de Miño, Cenge, Cortegada, Leiro, Punxín e Ribadavia, as parroquias de Alvarellos, Cameis, As Laxas, Moldes e Pazos de Arenteiro, que están no concello de Boborás, Banga, Cabanelas e o Barón no concello do Carballiño e Untes e Santa Cruz de Arrabaldo no concello de Ourense. Finalmente, os lugares da Igrexa de Puga, o Olivar, Puga, Aldea de Fea e Celeirón e a parroquia de Alongos no concello de Toén. E, para rematar, o lugar da Touza de San Amaro. Hai que dicir, evidentemente, que a comarca non cadra, a división administrativa da comarca non cadra coa propia denominación, como sería esperable, por outro lado. Ben, na seguinte diapositiva podemos ver como os viñedos supoñen 2.500. Esta denominación abrangue 2.500 hectáreas de viñedo aproximadamente, ten un clima que alterna ao Mediterráneo esa combina, non? O Mediterráneo co continental, o cal fai que as uvas maduren, teñan moito calor durante o día, entón van madurando pouco a pouco nun chan que está establecido con materiais graníticos, metamórficos, con xistos ou materiais sedimentarios, que ten unha disposición en bancadas que é favorecida polos ríos, non? Miño, Avia e Arnoia. Isto é importante porque vai haber viños que vayan recorrer a estas formacións do chan para a súa denominación, para crear a súa marca, mellor dito. A seguir, ben, con respecto á denominación de orixe Ribeiro, temos que dicir que diferencia entre a adega propiamente dita e a adega de colleiteiro. A adega de colleiteiro só ten que ter unha produción anual inferior aos 60.000 litros e de uvas propias fronte ao resto das adegas, que son adegas moito máis grandes, incluso cooperativas, onde a produción é ilimitada. Os tipos de viño que recoñece a denominación de orixe son Ribeiro Castes, Ribeiro Barrica, Ribeiro espumoso, tostado de Ribeiro e o viño Ribeiro propiamente dito. Ben, con respecto ás variedades, a denominación establece variedades preferentes e variedades autóctonas, tanto de branco como de tinto. As variedades, digamos que a uva estrela na denominación de orixe Ribeiro é a treixadura, despois Tarrantés, Godello, Albariño, Loureira, Lado e Caíño Branco, que tamén vai figurar no nome de algunhas marcas de viños. As autorizadas son Albilla e a Xerez. Con respecto ao tinto, temos tamén variedades preferentes, Caíño Longo, Caíño Bravo, Caíño Tinto, Ferrón Sousón, Mencía e Brancellao, e as autorizadas a Garnacha Tintureira e o Araúxo. A presenza dos viños tintos na zona do Ribeiro pois tamén vai ser rexurdir que teñen dende hai uns anos cara aquí, pois vai aparecer tamén na onomástica dos caldos. Ben. Con respecto á enquisa, para facermos este traballo, primeiro que fixemos foi, aproveitamos, máis ben, a época do confinamento para facer unha relación de todas as bodegas que estaban relacionadas na páxina da denominación de orixe. A partir de aí, chegamos a unha listaxe de 103 adegas. Esas 103 adegas elaboramos, entrevistámonos con todos os propietarios ou fundadores das adegas, excepto con 7, porque non nos localizamos, non conseguimos falar con eles, incluso algún día que nos achegamos a facer traballo de campo, pois esa adega estaba pechada, non eran adegas de colleiteiro, adegas pequenas, pero, con todo, as 96 entrevistas que fixemos por un lado traballo de campo, naqueles casos en que, foi posible, evidentemente, a situación da pandemia e impediunos, nalgúnas ocasións, poder achegarnos ata ali. Combinámola coa enquisa telefónica e co formulario de Google. Ben, esta enquisa permitiunos coñecer a motivación dos nomes, porque é certo que nós, como filólogos, podemos achegar con unha hipótese, non?
próxima ao que queren dicir ou o que hai detrás deses nomes. Pero a mí parece moito máis interesante coñecer a historia, incluso algunha anécdota e a motivación real que hai detrás. Creo que é unha parte bonita do traballo que merece a pena facer. Entón, neste caso, igual que fixera na anterior estudo sobre a denominación de Monterrey, entrevistei absolutamente naquel caso a todos os adegueiros e responsables das adegas. Ben, nesa entrevista eu preguntáballe, vou non ler porque non creo que non temos ligazón, primeiro presentábame, despois preguntáballe cal era o nome da súa adega e quen puxo o nome da adega, se foi unha empresa, se foron eles. En Galicia non é habitual a presenza de adegas, de empresas que se dediquen a isto, a chegar nomes, non? Pero eu, de todas maneiras, quería coñecer ese dato, se trataba dunha adega propiamente ou dunha de colleiteiro, que viños producía, ofrecía unha lista para que seleccionasen, ou incluso os dicía eu, non? Cando era telefónica, nos viños brancos pedíalle a relación dos viños brancos, porque se chamaban así, e de que variedades eran, non? Nos viños tintos igual, o mesmo fixen cos tostados, fixen cos licores, e preguntábase a adega elaboraba outros produtos. Evidentemente, sí que se elaboran, algunhas adegas elaboran outros produtos, algúns non tiñan que ver coa uva, entón eses descarteinos para este estudo. E, por outro lado, preguntáballe que no caso cando as vendas que ian para o mercado exterior se cambiaban de nome ou mantiñan o mesmo nome. Este dato pareceme importante, sei que, bueno, efectivamente, que en algúns casos que así que hai un cambio de nome para a venda ao exterior. E despois pedíalle que se consideraban algo relevante que o indicasen e, finalmente, preguntáballe polo deseño das súas etiquetas, quen o facía, quen se encargaba dese deseño. Ben, pois con esta enquisa puiden facer unha relación moi ampla, con un corpus de aproximadamente 499 rexistros, o cal me parecía bastante numeroso. Como se amosa na seguinte diapositiva o corpus, a ver se podemos pasala, era un corpus moi amplo co cal intentei reducilo, e para reducilo quedei únicamente co corpus en galego. O corpus en galego dos 499 rexistros está representado por 455, que supoñen o 89,2%. É unha porcentaxe alta. Eu recoñezo que inicialmente pensei que non ia ser tan alta, ben é certo que dentro dese corpus consideramos como galegas pois a antroponimia, os nomes baseados en topónimos, consideramos aqueles nomes que tiñan, ademais, bueno, dos propiamente, dos inequivocamente galegos, aqueles que tiñan unha forma galega e castelán que coincidían, non? Como colección 68 ou como, por exemplo, libro. E incluímos, ademais, algúns nomes que, malia non ter unha forma estándar, os falantes si non o identifican como unha forma castelá, está bastante extendido na zona entre os falantes, como é o caso de finca, por exemplo, que eles cando falan de finca non hai propiamente esa identificación con un termo castelán. Incluímos, como eran finalmente, en total son 5 rexistros con estas características, tamén priorato e finalmente bodega, porque é certo que a forma bodega é a forma tradicional, bastante común na zona, polo que puiden comprobar, fronte á forma máis emerxente adega que podemos atopar en adegas de creación máis nova, non? En empresas, moitas delas de colleiteiro ou simplemente que teñen unha creación posterior. Ben, ao lado do galego van convivir nese estudo xeral que eu fixera dos 500 rexistros outras linguas, non? Como isto é a modo de curiosidade, castelán, latín, inglés, ruso, francés e xaponés. Ben, na seguinte diapositiva podemos ver como dentro deses 445 rexistros en galego, hai as formas propiamente galegas ou inequivocamente galegas son 426. O resto son formas híbridas, que as hai, e isto a verdade é que pois presentou algo de dificultade, non houbo que pensar un pouco como se facía esta relación. Por un lado, en galego-latín, que representa o 2%, galego-francés o 1,1, galego-castelán o 0,9 e galego-inglés o 0,2. Ben, a seguir podemos achegarnos a este estudo, decidimos analizar semánticamente estes nomes atendendo aos nomes propios, non? E a outros nomes. Dentro dos nomes propios analizamos os nomes de persoas, os antropónimos, e os nomes de lugar, os topónimos. Con respecto aos antropónimos, temos aquí tamén, é dicir, unha gráfica, porque evidentemente, como a meirande parte dos rexistros que temos están formados por sintagmas. Cando ese sintagma estaba constituído por 2 elementos ou máis, o primeiro deles funcionaba como algo xenérico, non o tivemos en conta. Normalmente, os xenéricos están asociados a construccións
tiñan que ver coa disposición da terra, coa construción, coa asentamentos humanos, é o caso, pois, por exemplo, de Casal, non? Casal de Armán, Casal de Luci, Castro, Castro do Coto, é o caso, pois, de Coto de Gomariz. Podemos pasar á seguinte diapositiva, o Lagar, Lagar de Brais, Lagar do Meréns. Na seguinte, pois, Quinta das Ánimas, por exemplo, ou Terra do Avia, ou Val, pois, Val de Nairoa. Isto podemos pasalo, para non deternos moito e centrarnos, bueno, Viña, evidentemente, vai aparecer e Viña aparece moito, a verdade é que é un dos xenéricos que máis aparece, non? Ben, e a seguir temos con respecto aos antropónimos, que antropónimos atopamos nos viños e nas empresas inscritas dentro da denominación de orixe ribeiro? Pois atopamos fundamentalmente, cando se pon un nome, son nomes que teñen que ver ben co propietario, co fundador, cos familiares ou cos amigos. Os nomes de pía aparecen, por exemplo, en Adega Elisa, Canción de Elisa, o viño neste caso, ou Bello Luciano, que fan referencia aos avós dos propietarios. Por outro lado, temos Tino, que sería o hipocorístico, non, do pai do propietario, ou Ramón do Casar, que era o propio nome do propietario, Ramón. As mulleres aparecen, curiosamente, en tres nomes que son Casal de Luci, Saramusa, Oriana e Uxía da Ponte, e DR, non, que é unha fusión de, digamos que esa reducción dos nomes de Inna María e Raquel, que son dúas das fillas dos adegueiros. Son viños que están dedicadas ás súas fillas. Do mesmo xeito que tamén hai outros dedicados aos fillos, non? Que imos ver. Ben, por outro lado, pois tamén aparecen, pois iso, os nomes dos propios adegueiros, como Quinta do Avelino. Nalgúns casos os nomes non teñen motivación, sobre todo de algunha grande empresa e cooperativa, simplemente se buscan porque teñen relación, son nomes galegos que, de algunha maneira, que nos transmiten e que son asociados á lingua galega, como é o caso de Pazo de Xan, de Xanandro e de Xurxo. Finalmente temos aí un merchecó que realmente este sería un zoónimo porque é o nome do can do dono da adega que vive con moitos outros animais, entón puxolle un nome de muller. Está aí situado, pero, bueno, podería aparecer nun apartado de zoónimos. Con respecto aos apelidos tanto nas etiquetas de nomes que nomean viños, licores, outros produtos e mesmo empresas, pois aparece de algunha ocasión un apelido ou varios. Temos, por exemplo, Alemparte que é un apelido que está moi localizado na zona do Carballiño, aparece tamén dalle nome a unha adega, temos, por exemplo, Viña do Campo, apelido do Campo, Bodegas Loeda, o Lagar do Meréns, que tamén é un apelido que localizamos por esa zona. Despois, en dous apelidos hai combinación normalmente os dous apelidos do fundador ou do propietario, Bodegas Gómez San Martín, pero noutros casos xúntanse os apelidos de varios membros da familia que están implicados nesa empresa, como é o caso de Montero e Rei, que fai referencia ao primeiro apelido dos dous cuñados. Ben, a seguir, temos tamén, na seguinte diapositiva, ben, temos tamén nome e apelido, é dicir, combinacións de cadeas onomásticas, como é o caso do nome e dos apelidos. Esta combinación aparece moito porque moitas das empresas pequenas, a hora no canto de complicarse, a hora de buscar un nome para ela, o que fan é o mesmo nome cadra coa razón social, que é o nome e o apelido do seu dono. De aí que teñamos moitas combinacións de nomes e apelidos, como Adolfo Castro, Adega Manuel Rojo, Bodegas Antonio Montero, Mónica Albor, por exemplo, ou Elisa Collarte. Nalgúns casos, efectivamente, ese apelido, en lugar de combinarse un apelido, combínanse o segundo, como é o caso de Eduardo Bravo e Eduardo Peña, que querían recoller o apelido da súa nai, o seu segundo apelido. Vemos que aquí que hai moita relación familiar a hora de poñer un nome que ten que ver, pois precisamente, non, que a poñerle un nome a un viño que ten que ver coa onomástica persoal. A seguinte diapositiva, ben, temos nomes con varios apelidos, cos dous apelidos, neste caso, como é o caso de Adegas Francisco Fernández Sousa, Armando González Viana. Efectivamente, aquí o que temos son razóns sociais, non? Son nomes da empresa que cadran coa súa razón social. Despois temos combinacións de nomes e apelidos, como é o caso de Alitia Juan Míguez, que Alitia é o nome da nai en latín, e o nome del. Sara Peña, Sara é o nome da filla do propietario e Peña é o apelido da súa nai. Teardos Dodio que se fai unha fusión entre o apelido dos dous donos, que son Doniz e Dieguez. A seguir, temos os alcumes. É moi interesante, polo menos para min, as adegas que teñen un nome baseado en alcumes. Neste caso, no caso do Ribeiro, localizamos a Adega do Canto. A Adega do Canto non xa unha persoa coa que falei, o seu propietario descoñecía, é un alcume, son todos alcumes familiares,
de antepasados descoñecía esa motivación, non? Poderíamos aventurarnos a indicar cal podería ser, pero non as sei con certeza. Non é o caso de Adega do Demo, que Adega do Demo e o viño tinto do Demo retoman o nome dun antepasado e do propietario da adega que lle chamaban o ronco do Demo, porque elaborou un roncón con madeira dunha pipa e polas noites, antes de deitarse andaba tocando pola vila, ou pola aldea. Entón a xente empezou a chamarlle, parecía un son do Demo e quedoulle o Demo, non? Ben. Despois temos a adega dos Guelfos, que aí realmente está escrito con esa alteración gráfica, non? E a adega dos Guelfos tampouco me indicaron non conseguín saber a motivación, pero detrás disto seguramente que estea a calidade dunha persoa que ten o labio superior, o labio inferior máis grande que o superior, non? Seguramente este Guelfo, non a pronuncia en ningún momento a fixeron con geada, ainda que creo que aí detrás que sí que se podería ver unha geada, unha forma pronunciada con geada, pero en ningún momento, foi así como a pronunciaron, por iso o comento. Despois temos Telme Garavito, que posiblemente, tampouco coñecemos a denominación, tivera que ver cunha persoa delgada, non? Garavito. Bodegas Cunqueiro, pareceme un alcume moi bonito, porque Bodegas Cunqueiro era alcume do avó do propietario, e chamabanlle o Cunqueiro, ou Cunqueiro, porque levaba unha cunca sempre con ele, andaba adega a adega probando, dunha adega a outra, probando o viño, pero levaba a cunca propia, non lle servían as outras cuncas. Entón quedoulle o Cunqueiro. E aparece tamén en viños como máis de Cunqueiro, Cunqueiro terceiro milenio, Cunqueiro. Ben, a Quinta do Rebolo descoñecemos tamén a motivación, pero posiblemente tivera que ver con un aspecto físico, non? Con unha persoa forte. E finalmente, Zapicos do Berea. Zapicos do Berea vaille dar, retoma Berea, que é o alcume tamén do avó dos rapaces fundadores, que son dous rapaces moi novos, que o fundaron, que retomaron Berea, porque o seu avó vivía ao lado do camiño, tiña unha casa na estrada, entón, nunha pequena estrada que pasaba por ali, entón chamabanlle o Berea, e de aí os Zapicos da Berea. Os personaxes lendarios, históricos e mitolóxicos tamén teñen a súa aparición na denominación de orixe Ribeiro. Temos Leibe Coadega. Leibe Coadega creouse o nome dunha heroína castrexa que puido habitar no castro de San Cibrás de Las e que se lle chamou Leibe. Non é real, pero, bueno, xógase un pouco tamén coa tradición oral. A Quinta das Ánimas, aí temos a presenza da Santa Compaña, Dona Goto retoma o nome da raíña, non? Muller de Sancho Ordóñez, que viviu en Castrelo de Miño, leva esa duplicación do T, entendemos que latinizante. María Andrea retoma o nome da heroína, ademais de ser o nome do restaurante, da persoa que elaborou este viño, retoma, que está en Ourense, está situado en Ourense, retoma o nome desta heroína que loitou contra os ingleses e que finalmente o deán e o coengo, un pouco en agradecemento, Gonzalo Armada, pois regaloulle unha vivenda, non? Que supostamente onde se conserva o restaurante. En Nereida, que, aínda que nos indicaron que non ten ningunha motivación, nos entendemos que sí que pode ter algo que ver coas ninfas do mar. A seguir, na seguinte diapositiva, ao que nos amosa un pouco en unha gráfica de cales son, dentro da antroponimia, os grupos máis frecuentes. Pois vemos que a combinación de elementos da cadea onomástica gaña, por así dicilo, por goleada, non? Con toda nesta relación. A seguir, dos apelidos, dos nomes baseados en apelidos, con nomes de pía, despois os sobresnomes e, finalmente, os nomes de personaxes históricos e míticos. Esta é como sería a gráfica que representaría a antroponimia entre as adegas e os caldos da denominación do Ribeiro. Con respecto á toponimia é moi interesante, porque ten moi recorrente a hora de crear un nome dun caldo. Na toponimia diferenciamos os macrotopónimos que fan referencia a aqueles lugares, a entidades máis grandes de poboación, como son parroquias, concellos. É o caso de Adegas Cenge, do Viño Cenge, das Bolledas o Ventosela, de Casar de Vide, que está situado en Vide. Bueno, vemos que aquí son Nairoa, Val de Nairoa. Val de Nairoa é un anagrama con a Arnoia. Xogaron un pouco con iso para crear o nome. Pazo do Ribeiro, pois aí aparece a capitalidade, non? O Ribeiro, o nome da comarca. E despois temos nese grupiño o Viño do Caracas. O Viño do Caracas chamase así porque recibe o nome do restaurante que ten en Ribadavia a persoa que o elabora, e posiblemente este restaurante foi unha venda. Eu interpreto, polas indicacións que me deu este
este propietario que posiblemente teña que ver con que os antigos donos estiveron emigrados en Caracas, e de aí esa denominación. Con respecto á microtoponimia, imos diferenciar entre entidades menores de poboación, como é o caso, pois, por exemplo, dos lugares, e aí temos a adega de Sameirás, Finca Viñoa, temos que decir que a adega de Sameirás está en Ribadavia, Finca Viñoa, tamén temos na zona de Leiro, adegas Celme. É curioso porque adegas Celme non ten que ver coa zona de denominación de orixe Ribeiro, ten que ver coa orixe do pai e da avoa do seu dono, que eran da zona de Lugo, de Castromaior, e aí en Vilalba pois aparece ese nome de lugar. Despois temos, moi interesante, resulta Portamilo. Portamilo é o topónimo que recibía o lugar de onde saía a barca que cruzaba o río Miño, dende Ventosela ata Castelo de Miño. En concreto, ese lugar chamábase así, e hai un viño que vai retomar o nome dese lugar, que, por certo, foi bastante difícil de localizar. Ben, Sol da Portela chamase así tamén pola Portela, non? Por ese lugar. A seguir, temos, para non deternos moito, noutro tipo dentro desas entidades de poboación temos lugares lendarios, como é o caso, pois, por exemplo, da Ira dos Mouros, que a Ira dos Mouros, que lle dá o nome a un dos viños de Casal de Armán, que a zona alta de Santa Aldea de Santo André. Esa zona alta chamase Ira dos Mouros, que é onde teñen os viñedos esta adega. Ou Penamoura, que se chama así porque unha penamoura é un lugar onde hai unha pena, non? Onde hai unha rocha, e parece ser que ali contábase antigamente que habitaba unha moura, dai o nome. As aldeas históricas e os territorios tamén teñen a súa aparición, e, polo tanto, aquí a pegada histórica da comarca vese claramente. O caso de Viñameín, no nomenclato recoñecese como Maín, é unha aldea histórica que está documentada no século XIII e dalle nome a unha viña e a uns caldos, por certo, moi nomeados últimamente na prensa, porque é unha adega que foi mercada por unha adega da Conca do Douro. E despois temos Coto de Gomariz, e aquí temos que falar das granxas, dos cotos, non, deses lugares de señoríos que durante a época medieval, tiveron tanta relevancia no Ribeiro, non? Coto de Gomariz e Coto de Gomariz Finca o Figueiral. Despois temos Gomariz máis, que isto é un licor café. E despois temos tamén Cuñas, non? Aquí sí que é o caso da granxa de Cuñas, que está situada en Cenge, e neste caso tamén toma o nome pois desa antigo territorio, como, por exemplo, o Priorato de Razamonde. O Priorato de Razamonde tamén é ese territorio dun prior situado en Razamonde, e a adega está situada neste lugar, de aí esa denominación, ou o señorío de Beade, que tamén teñen que ver precisamente con ese pasado histórico. Con respecto aos viñedos e as leiras, tamén dan moito xogo á hora de poñerlle o nome a un viño. É o caso, pois, por exemplo, de Adega Gandarela, Adega O Cotarelo, a Telleira Godello. A Telleira chamábase así porque antigamente había unha fábrica de tellas. Vemos que moitos nomes de leiras ou de viñedos están relacionados coa fitotoponimia. Temos a Uceira, temos Casal de Armán, Finca os Loureiros, Finca o Figueiral. Polo tanto, ten grande representación, non? Esta influencia da fitotoponimia. Seguimos a continuación. Ben, non comentei que quería comentar con respecto do nome das fincas. Hai unha finca que se chama Ladeirón, que parece ser, isto xa é unha anécdota, que me contou a encargada da súa adega, que este nome de Ladeirón tiña que ver precisamente foi un nome que lle puxo unha persoa que dende o autobús que se vía unha viña con moita socalcos, non? Con moita bancada, e puxolle con moita inclinación, e puxolle ese nome. Despois, as formas de asentamento humano tamén están nalgúns viños, como é o caso de Torque do Castro. Torque do Castro, temos que pensar que temos próximo o Castro de Beade, tamén a fortificación do Coto do Castro, de aí posiblemente o nome deste viño, que neste caso non conseguimos información da motivación. E despois temos aos viños e as adega Terra do Castelo, que aquí está o Castelo de Ribadavia, non? O coñecido Castelo Conde do Sarmiento. Temos o Pazo das Barreiras. Os Pazo das Barreiras retoma o nome dun pazo que hai na zona de Salvaterra do Miño, porque a adega que produce este viño ten en dúas denominacións, non? No Ribeiro e na de Rías Baixas as súas parcelas. E, por exemplo, San Clodio recibe o nome precisamente do mosteiro de San Clodio, como se nos fixeron indicar na adega, non do topónimo. Señorío da Vila, a vila era Ribadavia.
por excelencia, era un lugar onde os habitantes ían á vila, trasladábanse os habitantes da comarca á vila de Ribadavia, de aí o nome. Con respecto á hidrografía, tamén é moi productiva a hora da creación de nomes, neste caso temos o río Avia, despois temos que dá lugar a nomes como Terra do Avia, Cuñas da Avia, temos o río Deva, que aparece no Val do Deva, neste caso a adega sitúase, o río pasa ao ladiño da adega. Dominio de Vivei, neste caso é un pouco máis rechamante, non Vivei, pero trátase dunha adega que produce, que ten viñedos na denominación de orixe Ribeiro, pero que está instalada en Manzaneda, e sabemos que o río Vivei que ten pois un percorrido, non, por Ourense, por outros, vamos, pasa pola zona. Despois temos o viño por excelencia, está en Beiramiño, Veigamiño, Terra Minei, e verso libre de Terra Minei, e finalmente temos un regato que é o Monte Fregoso que pasa por Toén, e este regato está ao fondo do viñedo, entón chamanlle, combinan un pouco, non? O viñedo ten o regato e ten monte por outro lado, de aí Monte Fregoso, esa combinación. Os orotopónimos están presentes no viño Monte Lourido, que retoma o nome dun monte de Nigrán, que neste caso non é da denominación, San Trocado, que sí que é un monte que está situado entre Pulsíncenlle e San Amaro, que ademais é un monte onde houve un antigo poboado, que ten unha historia moi interesante, e o Camiño dos Faros. O Camiño dos Faros fai mención a ese roteiro que vai pola Costa da Morte, non, de Malpica a Fisterra, e de feito o viño con esta denominación cede un 10% para a conservación desa ruta. Os axiotopónimos, tamén os nomes dos santos van estar presentes en Santo André, que retoma o nome da advocación da parroquia de Santo André de Campo Redondo, onde se sitúa actualmente hoxe, onde se sitúa o Museo do Viño, non? Despois temos que, Santo André, sí? Vale. Ben, e despois temos os axiotopónimos ou Lagardo Brais. Aquí o que temos é unha gráfica da representación que ten a microtoponimia, que podemos ver que dentro da toponimia é a que está máis representada, a que ten maior número de rexistros. Ben, a seguir quedanos unha parte que sería a de outros nomes. Hai algunhas adegas que levan nomes da fauna, por exemplo, a adega do Moucho, Bubela, o caso de Bubela, Cosco, Teixugo, non, Flor de Abella, é dicir, hai varios animais. É curioso porque os viños que levan os nomes como Boi, Corno, Bico, Virtuoso e Boi foron viños creados para o mercado asiático, e en Asia parece ser que identifican, como ben sabemos, non, a todo o que ten que ver coa península cos touros. Entón, esa idea e co boi quedou aí e levaron estes nomes ao mercado asiático. Coa flora, pois tamén, alecrín, toxal, non me vou parar moito máis con isto. Despois, relacionados coa viticultura, temos útiles non da labranza, como o caso de enciño, relativos á terra, pois, por exemplo, Chanselus, que é un nome moi interesante, que se crea coa fusión de chans e luz con seseo. Nesta zona non hai seseo, pero o seu dono quixo destacar que é un trazo característico do galego, a cor da uva tamén. Vou destacar o nome de Pé de Perdiz. Pé de Perdiz chamase así a adega e o viño, porque a Pé de Perdiz ten un tono arroibado e a uva, cando está xa madura próxima á vendima, tamén ten ese ton arroibado. Ben, na seguinte diapositiva... Sí, por favor. Na seguinte diapositiva tamén temos nomes que teñen que ver coas variedades das uvas dentro deste mundo da viticultura, como é pois a treixadura, non, a variedade da que son a telleira Godello, pois Eustaquio Godello, o proceso polo que pasan as vides e tamén ten a súa representación. Imos quedar así como mostra con Farnadas, e Farnadas Selección 2007, que Farnadas recolle ese proceso de fecundación da vide, que ten que ver co verbo esfarnar ou farnar, non? E isto serve para darlle nome a unha adega. Ben, a seguir, vale, a ver se conseguimos. E o tipo de viño tamén, o tipo de viño doce, pois Armand 12, non? Que é un viño moscatel, a terra do Castelo, tostado, pois aí temos ese viño tostado que tanto mencionou Otero Pedraio, verdade? Tipo de acio, pois o cangallo, as profesións tamén aparecen, como labrador, son do arrieiro, o ámbito téxtil de Ardos Dodi, o mundo do mar en Pazo do Mar, a meteoroloxía e o universo aparecen, pois, por exemplo, en Arco da Vella, Fai un sol de carallo, que ademais que é un reclamo para que pretende chegar a un mercado daquelas persoas que viviron os anos 80 coa música dos Resentidos, non, de Galicia Caníbal. O ámbito da familia, en Mai, Viña do Avó, Lomb, Treixadura, non me vou deter moito, pero Mai fai referencia á maneira de denominar a nai nese territorio, non, no sur da provincia de Ourense. A seguir, sí?
A ver que non sei que... Ben, a seguir o mundo das artes ten moita representación e aquí temos o mundo da literatura e dos libros. Adeus retoma o título dun poema de Rosalía de Castro, non, publicado en Follas Novas, e o Viño Libro quere facer unha homenaxe aos escribáns que elaboraron o libro de adega do Mosteiro de San Clodio, que hoxe se custodia no Arquivo Provincial de Ourense. As musas, instrumentos musicais como tambora, dá o nome tamborá, non? Con o son que deixan os carros dos arrieiros son do arrieiro, a música tradicional como a ilalá, nome o viño a ilalá ou a ilalá treixadura, da canción témolo aí, o museo como o Louvre, tamén Louvre Lías, porque os viños, a idea que hai detrás deste viño que o viño que se conserva durante moito tempo na adega é un viño de garda, igual que as obras de arte. Sí, podemos... non sei se podemos. Ben, o ámbito amoroso e sentimental tamén está representado por viños como Viña Moriña, Namorado, que están sobre todo destinados a un mercado pois do Día dos Namorados, vaya. Despois temos termos relacionados coa nobreza, con construcións, non me vou deter moito, co complemento como o torque, non? O torque do castro, permanencia no tempo, agas no tempo, as medidas de capacidade de superficie, que aquí vai haber unha combinación, non? Como se falou antes da intervención de números e letras, 4 ferrados, 30 copelos, a creatividade, temos aí o nome Isué, que quere dicir, retoma o demostrativo neutro, isu é o verbo é, conste que a min este nome recórdame moito ao primeiro disco de Mercedes Peón, da cantante. Ben, na seguinte... Sí, podemos... Ben, hai nomes que teñen moitas connotacións positivas, que iso están dadas por sustantivos como primacía, non? Vea de primacía, elixir de gandarela, gran lei, veu con ese adxetivo, co uso de gran. Por outro lado, temas como a orise, o rexurdir, van a aparecer, e aquí aparece a innovación, aquí hai unha combinación entre innovación e tradición en adegas, por exemplo, en adegas do rexurdir, que pretende levar o tradicional, pero darlle un novo xiro, ou unha adega, o alborexar, ou viños, o alborexar 4.0, elaborado por 4 persoas, non? De aí a denominación. A sensación que producen os viños, por falar de min, é un viño que pretende que despois de bebelo que se diga algo, e que ese algo que se escriba na súa etiqueta, que ten un espazo en branco habilitado para a escrita. Os anos aparecen nos viños, por exemplo, colección 68, hai unha referencia ao ano 1968 en que se creou a primeira cooperativa do Ribeiro, con máis de 500 socios. E hai outros nomes que non teñen motivación, pois porque foron, en algún caso non puidemos falar coas persoas, non? Nestes casos, como é, por exemplo, o tarabelo, que podería referirse pois a unha especie de pecho rústico, a unha parte do muiño, pero neste caso non podemos afirmalo con seguridade porque non temos esa constancia. A seguir, temos unha gráfica de como están representados e vemos que dentro dos nomes de cotiás é o ámbito da viticultura e do viño e das uvas o que ten maior representación. No conxunto, para irmos rematando xa, na seguinte diapositiva, podemos ver como o 35% dos nomes analizados, estudados na denominación de orixe ribeiro correspóndense cos antropónimos, o 34% cos topónimos e o 31% con nomes da vida cotiá. Seguinte, ben. Sí, ben. A toponimia está representada fundamentalmente pola microtoponimia, nomes de lugar e nomes dos viñedos. Antroponimia, aquí houve un erro na diapositiva, entón esta ímolo pasar, non, esta non é. Ben, entón, quere dicir que a máxima representación vai no ter antroponimia, seguida da toponimia e dos nomes da vida cotiá. Como conclusión, temos que dicir que a maior parte dos nomes comerciais de adegas, viños e licores creados na comarca do Ribeiro fan un uso da lingua galega. O galego vende dentro e fora das fronteiras e aquí podemos falar do viño a flor e a abella que foi etiquetado en galego por petición do mercado catalán e do mercado da Rioxa que lle fixo así, foi esa petición que lle fixo a adega que ofrecía ese mesmo produto co nome en inglés e en castelán. Polo tanto, o galego eu creo que vende, que é unha marca de calidade e unha carta de presentación fabulosa, igual que pode ser a imaxe gráfica ou unha etiquetaxe pois innovadora. Os nomes desta denominación inspíranse fundamentalmente, aquí houve un erro na diapositiva que non foi cambiada polo que estou vendo, inspíranse fundamentalmente na antroponimia, pero hai moita proximidade tamén coa microtoponimia. Ben, a antroponimia supongo o 35%, a microtoponimia o 34%, e en microtopónimos inspíranse tamén viños de outra denominación, como a nomeada Monterrey ao comezo da intervención, tamén na Rioxa, e viños da zona italiana do Piemonte, que tamén teñen moita
recorren moito a microtoponimia para crear esa marca. Finalmente, vai haber un peso de tradición na historia detrás dos nomes desta denominación de orixe, pero combinada coa innovación. Polo tanto, nomes, identidade xeográfica e lingüística van vestir moitas das etiquetas dos viños e licores producidos no Ribeiro, e ata aquí a intervención foi un pouco rápida para non excedernos moito do tempo. Quedo a vosa